En Galicia vívese a relixiosidade dunha maneira especial. Pasar por baixo das imaxes sagradas, botar pedras, ofrecer aos santos figuras de cera das partes do corpo danadas, beber augas de fontes non menos santas ou tocar unha pedra considerada sagrada son algúns dos ritos que teñen lugar en diferentes santuarios galegos. É unha forma moi particular de vivir a fe. Por iso destacan un bo número de templos nos que a devoción se manifesta dunha forma única, dun xeito que non acontece noutras partes do mundo. O lugar agora está moi tranquilo, pero nos días de romaría este enclave transfórmase nun formigueiro humano. As escenas que se desenvolven ao longo da xornada son indescritibles. Porque quen ven ata aquí faio para agradecer a Santa a súa intercesión para salvar algunha doenza, algunha crise e mesmo a morte. A forma de agradecelo é, en ocasións, moi singular. Bueno, pois sí, efectivamente, Santa Marta de Ribarteme convértese precisamente nesta feira e esta romaría relixiosa nunha transmutación. Podíamos dicir que o fervor relixioso de feito fai que se transforme absolutamente esta maravillosa localidade das Neves. Que é o que acontece? Moitas cousas. Primeiro, a devoción da xente que quere, sobre todo, enfocar pois, a súa saúde nas mans desta santa, de Santa Marta, como sabemos, a irmán de Lázaro, do resucitado por Xesús Cristo. E realmente é incrible, xente de xeonllos, xente con exvotos, xente con figuriñas de cera, xente con rezos e pregarias, xente realmente en cadaleitos, de feito é unha das, digamos, máis características desta romaría, que de algún xeito lle deu renome internacional. Realmente hai que poñer a un lado o que son o fervor relixioso tamén e outro tamén o que é o fervor turístico e o fenómeno sociolóxico, que é importante tamén telo en conta, que acompaña a este tipo de tradición tan antiga. Aquí neste lugar o culto a Santa Marta vén de moi antigo. Aínda que a igrexa que vemos hoxe en día é de 1808, construíuse sobre os restos de outra capela aínda máis antiga que nos remonta a un culto que ven dende a Idade Media, no que se evidencia a tradición que ten Santa Marta de Ribarteme que se remonta a varios séculos atrás. Ben, en primeiro lugar, as orixes é propiamente a figura de Marta. Marta din que, precisamente, despois da morte de Cristo, saiu de Xudea e viaxou e chegou ao sur da Provenza, é dicir, ao sur de Francia. Ali, pois, inaugurou un mosteiro, se din que resucitou a un náufrago e que tamén que matou a un dragón. De feito, aínda se pode ver a súa imaxen en riba, de algún xeito, vencendo a este dragón que din que aínda sigue ali a súa imaxen en Marsella. De feito, ali mesturouse con dúas ordes, as ordes de cabalería, dos fidalgos e da nobreza, e despois tamén cas ordes religiosas. E de algún xeito, por este camiño xacobeo francés, achegouse aquí a Galicia, provocando que pudiera incrustarse profundamente no noso acervo espiritual. De feito, temos aquí unha connotación tamén pagán, non somente en Santa Marta de Ribarteme, en San Andrés de Teixido. É dicir, hai un entroncamento tamén con tradicións que chegan incluso moito máis antigas, como son, por exemplo, as chamadas incubacións mistéricas na antiga Grecia, etc. E dicir que había que descender a unha tumba vivo para poder vencer a morte. Ademais da romaría de Santa Marta, existen outras na xeografía galega onde tamén se procesiona aos vivos dentro de cadaleitos. No Santo Cristo de Xende, por exemplo, desde hai máis de 100 anos que se salvaba da morte xa protagonizaba manifestacións similares. Pois efectivamente este tipo de tradición, sobre todo o máis popular que é deste tipo de tradición e de romaría, estamos falando sobre todo dos cadaleitos, é dicir, os vivos mortos, non? Que van dentro dos cadaleitos ou que transportan, como en outras tradicións tamén, os propios cadaleitos. Isto é unha tradición que espállase tamén por outros lugares aquí de Galicia. Temos, por exemplo, na provincia de Pontevedra, en Alhama, precisamente o Santo Cristo de Xende,
que de algún xeito, aínda que vai perdendo adeptos aqueles que se ofrecen, non, para ir no cadaleito, realmente tamén, entre outras cousas, recollía este tipo de tradición pois co cadaleito que transportaba o vivo. Tamén estamos vendo que este tipo de tradicións dábanse tamén en outro tipo, historiográficamente recollidas, en outro tipo de tradicións religiosas, filosóficas e mistéricas. Isto é importante telo en conta. É a loita da luz contra a escuridade, e dicir, achegarse á escuridade para vencer, a través da luz, vencer a propia escuridade que simbolizaría de algún xeito a incubación dentro do cadaleito. En Galicia hai moitas romerías onde se leva como ofrenda un cadaleito ou unha mortalla. Algunhas están institucionalizadas, prácticamente todos os anos os fieis levan este tipo de ofrendas. Noutras, ocasionalmente, por exemplo, nos milagres de Amil ou Santo Cristo de Xende, é ocasionalmente. Pero unha das máis antigas de cantas se teñen referencia é a que se celebra aquí, a Romería das Mortallas, na festa do Nazareno, na Pobra do Caramiñal. En Galicia contamos con máis procesións nas que os féretros son o elemento principal. Unha das máis coñecidas e antigas é a procesión do Nazareno ou a procesión das Mortallas, que sai precisamente da igrexa de Santiago que teño as miñas costas, aquí na Pobra do Caramiñal. Pero como comeza esta tradición da procesión das Mortallas? Pois para responder a esta pregunta temos que viaxar no tempo ata o ano 1469. Nesa época mandaba na Pobra do Caramiñal un home chamado Xoán de Liñares. Este home tiña que presidir a procesión do Nazareno, pero resulta que uns días antes púxose enfermo. Enfermou de moitísima gravidade e encomendouse o Nazareno para sandar do seu problema de saúde. Precisamente, nese tempo, chegou a Pobra do Caramiñal, ou chegaron 4 bandoleiros que ían ser executados. Como digo, o caso que Xoán de Liñares encoméndase o Nazareno e precisamente un día antes da procesión sanda milagrosamente. Entón, cando se dá conta de que a súa xente se ha preparada o féretro e as mortallas, así que Xoán de Liñares decidiu vestirse con eses roupaxes e facer que eses 4 bandoleiros levaran o seu féretro na procesión. E, por suposto, o que fixo Xoán de Liñares logo foi conmutar, perdoar a pena de morte a eses 4 bandoleiros. Dende entón, calquer persoa que sanda milagrosamente leva o seu féretro na procesión das Mortallas. Conta unha lenda que un gran monstro saía da ría de Vigo para devorar as mozas de Redondela. Pero un día, un grupo de veciños fíxolle fronte e acabou con el. Celebraron a vitoria paseando o corpo da besta polas rúas da vila, mentres as mulleres bailaban coas nenas sobre os sombreiros e os homes realizaban unha danza sincronizada coas súas espadas. Desde entón, en cada Corpus Christi, celébrase en Redondela a recreación desta vitoria. A Coca de Redondela é unha figura simbólica que representa o mal, representa o demo, a herexía, o pecado, que se inserta nas procesións do Corpus. O Corpus é unha procesión, é unha festa que se integra no calendario católico a partir do século XIV. E a partir de aí, todo o corpo cívico das vilas e das cidades se integraba nesa procesión. Cada un deses corpos cívicos, que fundamentalmente eran os gremios, levaban sempre unha figura, un xogo, unha danza, e en este caso a Coca a levaba o gremio, en Galicia, o gremio dos zapateiros. Esa figura simbólica o que pretendía ser unha contraposición, como o mal, frente ao ben. O ben era Cristo sacramentado. Por lo tanto, durante as procesións, esta figura salía normalmente por diante da procesión para escapar precisamente do ben. E tamén se facía un auto sacramental, normalmente diante da iglesia ou de algún convento,
donde nese campo se celebraba un combate entre San Jorge e o dragón. De novo temos a figura simbólica do ben, encarnada por San Jorge, e a figura simbólica do mal, que sería a coca. O nome que ten de coca ven de cocatris, que no latín tardío significa cocodrilo, pero bueno, ven a ser o mismo que dragón ou animal monstruoso que representa ese mal. Por tanto, é unha figura que vai aparecer en prácticamente toda a Europa católica, evidentemente, sobre todo a partir do século XVI co Concilio de Trento. Aquí en Galicia esa representación se facía tanto en Redondela como en Pontevedra, en Ourense, en Allariz, incluso en Betanzos, é dicir, en toda Galicia, toda a Galicia urbana, porque fundamentalmente era unha festa urbana. Eso non quere decir que non houbera tamén a festa do Corpus en zonas que non eran urbanas, pero era simplemente a procesión, non levaban outras figuras. Pola mañá a imaxe da Virxe sale en procesión, pero diante dela vai a coca, como se estuvese fuxindo da Virxe, é dicir, a imaxe pagá está por diante como escapando da imaxe religiosa. É unha clara alusión a como o cristianismo venceu o paganismo. Aquí a participación dos gremios, igual que en todas partes, facía que uns gremios levaran as danzas. No caso de Redondela, a danza de espadas a levaría o gremio máis importante, que é o gremio dos mareantes, é dicir, dos mariñeiros, que era o máis grande da vila. Entón facían esa danza con 25 homes que bailaban esa danza de espadas. A danza de espadas é unha danza moi antigua que probablemente despois se inserta en casi todas as poblacións dentro da procesión do Corpus. O que estamos é integrando elementos, danzas e figuras de tipo pagano ou relacionados coa fertilidade que van a entrar despois na época cristiana dentro de unha festa que tamén se instaura dentro da primavera, como é o caso do Corpus Christi. Entón, esos elementos da época antigua relacionados coa fertilidade se integran aquí. O mesmo pasa coa danza das penlas. A penla ven a ser unha malla e a leva un gremio femenino que son as panaderas, tamén as cuartilleras, son pouquiñas e teñen que vestir e adornar unha penla. Esa penla representa a fertilidade, representa a malla, a deusa naturaleza. Lóxicamente, ao integrarse dentro de un sistema religioso, pouco a pouco vai ir adquirindo pois, tamén unha justificación religiosa. Esa é a razón pola cal as penlas de Redondela son unhas nenas que levan aliñas. Esas aliñas é un poquinho a representación dos anxos que fan un homenaxe a Cristo sacramentado. Pero en realidade, antiguamente, ese vestido non levaba alas, sino que era un vestido moi rico, moi adornado, con moitas ollas, moi rechamante, porque representaba realmente eso, a malla, a fertilidade, a natureza, que ten moito que ver con o ciclo de maio, e incluso, bueno, pues a festa dos maios que tamén se celebra en Redondela. Os Reis Magos tamén teñen a súa propia romaría en Galicia. Unha celebración única en toda Europa. Despois de repartir os agasallos durante a noite, as súas majestades do Oriente teñen unha cita cada 6 de xaneiro en Ovalado, Bueu. Alí celébrase unha romaría singular na única capela dedicada exclusivamente a estes tres personaxes. Moitos anos despois de ter deixado os agasallos no pesebre de Xesús, os tres Reis Magos foron bautizados en Sada, segundo di unha antiga tradición cristiana. Chegaron incluso a ser bispos, pero co martirio que sufriron os cristianos nas primeiras épocas, foron martirizados e as súas reliquias foron levadas á Catedral de Colonia. Este templo, Catedral de Colonia, xunto coa de Bueu, aquí a Capela dos Santos Reis, son as únicas de Europa dedicadas a estes tres homes. Seguindo con este percorrido polas nosas romarías máis extrañas, na aldea de Outarelo, na comarca de Valdeorras, celébrase unha festa en recordo de San Francisco Blanco, un ourensán que finou crucificado cando predicaba en Xapón. Non é extraño, porque precisamente ali, na pequena localidade xaponesa de Shingo, venérase nin máis nin menos que a tumba de Xesús. A historia basease nuns milenarios documentos chamados Takenouchi, que contan que Xesús estivo desde os 21 aos 33 anos en Xapón aprendendo a súa cultura, as súas tradicións e ata o propio idioma. Poderase creer niso ou non, pero o certo é que a súa tumba é visitada por máis de 30.000 persoas ao ano. Do mesmo xeito que aquí,
se venera a cabeira de San Francisco Blanco. San Francisco Blanco naceu en Tameirón, na Gudiña, no século XVI, e xa de moi pequeno tuvo vinculación con milagres e coa vida religiosa. Foi xunto cos frades de Berín, logo foi a Pontevedra, onde estivo unha temporada cos franciscanos. Ali di a súa xeografía que curouse tras dormir nunha tumba dun home santo durante 9 días, e logo quixo ser misioneiro. Foi destinado primeiro a México, despois a Filipinas e finalmente a Xapón, como tantos outros franciscanos que iban a evangelizar aquel país. Pouco tempo despois foi víctima das mutilacións, das represalias do Imperio xaponés contra os cristianos e foi finalmente crucificado en Xapón. Anos despois, as súas reliquias foron traídas por dúas mulleres xaponesas ata Galicia e o seu cráneo se atopa na igrexa de Outarelo, en Barco de Valdeorras. Vemos, por tanto, que as romarías en Galicia están protagonizadas por santos que curan, outros que, segundo os enfermos, os liberaron da morte, de loitas de homes contra monstros. E, en definitiva, a expresión multicultural dun pobo que soubo adaptar o mellor do seu pasado ás crenzas do presente, sen esquecer as antigas tradicións que seguramente naceron por algún motivo moi contundente.